Os mariscadores de Ribeira manteñen a súa actividade coa captura de navalla. O patrón maior da confraría local urxe estudos para saber por que se dá a escaseza da ameixa que se está a producir na ría de Arousa. Neste mes de setembro, os mariscadores da confraría de Ribeira teñen só unha especie totalmente aberta á captura, a navalla. Os recursos específicos manteñen a actividade a flote grazas á extracción destes recursos específicos. E pois temos uns pouquiños mariscadores que deixamos sempre unha zona para aqueles meses do verán, a ameixa roja aí por fora da Iromes, por aquí na Isla dos Ratos, e xa te digo, agora estamos á espera de facer outros novos muestreos para ir xa tirando para a campaña de outubro ou según ou máis tarde ou a principios de novembro como últimamente, depende de como estarán os muestreos e como se vexan, para a agrupación de mariscadores pode decidir cando é a próxima apertura, non? Os profesionais do mar están a notificar a escaseza dunha especie clave para eles, a ameixa, moi recolectada durante o ano e tamén coa chegada do libre marisqueo. Que un pouquiño na parte de dentro que recuperou un pouquiño berberecho, pero que é o tema da ameixa, o que é o tema do marisqueo, sabemos que algo está pasando non nestas rías, senón en todas, na maioría das rías, e temos que buscar unha solución como sea. Habrá que facer uns estudios, vamos a ter unha reunión polo tema este para mirarmos entre científicos, biólogos e todos a ver como podemos tratar este tema, non? Porque vemos que é un problema grave que se está agravando, non sabemos de onde saleu, de onde ven, e vamos a intentar buscarlle unha solución ou por menos intentalo. No sector hai certa incerteza, xa que non saben se optar por rexenerar os bancos con cría de ameixa ou non. Non sei, regenerar non sei de que maneira, a verdad que o tema é difícil. Eu falo xo por experiencia propia, por os nosos bancos que tamén labramos, tamén sembramos gran cantidad de ameixa este ano. A cuestión non é sembrar, a cuestión é que che vai arriba, e que se logre esa semilla, porque a veces estás gastando cartos e non lle ve os frutos, levamos anos, non solamente nós. Ou se hai alguén que sepa o remedio clave para sembrar e que vai arriba, aquí nós estamos aquí ás portas e dispostos a facer o que sea, pero a cousa é que é moi difícil porque nós non temos marisqueo a pé, nós temos marisqueo a flote, e no marisqueo a flote estamos sembrando, limpando, labrando e todo, pero é moi difícil que a ameixa que pegue no terreno que tes, non? No referido ao libre marisqueo, Pérez non sabe se Rañeiros e a Consellería do Mar realizaron as mostraxes nos bancos marisqueiros. E en canto ás expectativas pola nova campaña do libre, agarda que se repitan os malos resultados da anterior.